Eva, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Mañán vas a defender esta moción que xa registrastes en sede provincial. Que pedides dende a bancada socialista? Bueno, pois sí, como ben dís, mañán será o día na que se leve a pleno esta moción que presentamos. Bueno, entendendo que é unha moción necesaria e de urxencia, non? Por decirlo tamén así de algún xeito, porque entendemos que estamos xa ás portas do verán pois todavía vemos que non hai nada, non hai movimento, non? Sobre todo no tema da prevención. Instandes á Xunta que asuma con persoal, digamos, especializado e con brigadas permanentes durante todo o ano, durante esos 12 meses, o que é a xestión e limpeza das franxas secundarias. Sí, para todos e para todos os alcaldes e alcaldesas non desta comarca, que foi onde máis preto vivimos, non? Cada un no seu lugar. Pero sí creo que temos que evitar precisamente que eso poida pasar. A verdade é que a xente se mobilizou e, bueno, cada un dende onde puido así o fixo. Eu, pois, naquel momento, como representante do Concello, non fixen máis que ninguén. Simplemente estiven e fixen todo o que estaba nas miñas mans para poder evitar pois, que nos arderan casas, nos arderan granxas e, bueno, que o desastre fora maior, non? Esta mesma semana o presidente da Xunta anunciaba que se aumenta o número de brigadas en Galicia, 100 e pico máis brigadistas. Crendes que é insuficiente o número de xente que se contrata para pagar o lume? Todas as melloras que veñan, benvidas sexan, eso é evidente, non? Non vamos a decir o contrario, pero creemos que segue sendo insuficiente, creemos que se centran, como dixen antes, máis na extinción que na prevención, a pesar de que se incrementaron, non, os orzamentos, creemos que é insuficiente. E, bueno, acabanse os concellos de aderir a eses convenios, non, que estableceu neste ano a Consellería de Medio Rural, o Concello SEAGA. Bueno, entendemos que ao final eso non é suficiente, porque como, por exemplo, hai parroquias que son priorizadas e outras non. Eu, por exemplo, no caso do Concello de Vilar de Bos, que é o que coñezo de primeira man, pois temos agora mesmo que as novas priorizadas que acaban de incorporar solo son 10 povos. Claro, os 19 restantes, que facemos con eles? Esa é a pregunta. Está claro. Bueno, pois mañán defendes esa moción. Esperemos que prospere, porque o frente común ante un lume ten que ser cousa de todos. Por certo, que esta semana estive na Gudiña co presidente de Renfe, co delegado do Goberno de Galicia, con Pedro Blanco, para escoitar como a partir do 20 de maio temos unha frecuencia máis que para un tren que para na Gudiña, ese das 8 menos cuarto, tan importante. Non pode quedar aí a cousa, Eva. Sí, é evidente, non? É verdad que era a primeira cuestión que se lle plantexaba, non? E se lles pedía. Vai facer agora, pois, bueno, en maio habíamonos trasladado co alcalde da Gudiña, que me pediu se o podía acompañar, en aquel momento así o fixen. E, bueno, non sempre seguimos traballando, transmitindo, non? Non se trata de confrontar, senón de trasladarlle, pois, en Madrid, que foi o que fixemos, ir ali e trasladar a necesidade e a importancia que tiña eso para o noso territorio. Evidentemente, queríamos poder ir a Madrid a mañán e voltar no mesmo día, non? Sen ter que quedarnos ali a pernotar. Entón, bueno, entendemos que é algo bo, que é algo favorable, que era a primeira necesidade que tiña esta comarca. Recibímolo como unha gran noticia, unha boa noticia, entendendo que tamén, pois, bueno, este goberno foi capaz de revertir, pois, o mellor aquela decisión tomada naquel momento, pois, foron capaces de ver a necesidade que era para o noso territorio. Como se lle trasladou o presidente de Renfe, como lle trasladou o propio delegado do goberno, Pedro, o subdelegado, e tamén o alcalde da Gudiña, Néstor, se lles trasladou, evidentemente, que, bueno, que isto ten que seguir, non? Isto ten que continuar e temos que seguir acadando, pois, máis recursos para o noso territorio, para que deste xeito, pois, bueno, prosperemos, non? De algún xeito. Eva María Pérez Gamote, diputada socialista pola comarca de Monterrey. Mañá vai estar no pleno da Diputación defendendo esa moción a propósito das políticas de loita contra o lume. Moitísimas grazas e moi boa tarde. Gracias a ti. Boa tarde.